Popular está a preparar unha brutal, desproporcionada e injusta suba de impostos. Este proxecto de lei neste momento estáse a debatir no Parlamento galego, co cual ainda hai tempo de que o Partido Popular entre en razón e a retire. Proxecto de lei que ten como único objetivo aumentar a capacidade recaudatoria da Xunta de Galiza, incrementando de forma exponencial a presión fiscal sobre o uso e consumo da auga, facendo recaer esta suba fundamentalmente nos consumos domésticos e asimiláveis, como son os comercios, hostelería, pequena empresa, etc. A nova lei propón sustituir o actual canon de saneamento, en vigor desde o ano 1993, por dos novos impostos indirectos, o que sería o canon de auga e o coeficiente de vertidos. Si ben este último non estaría, o noso concello non está afectado, dado que afecta as depuradoras que xestiona directamente a Xunta de Galicia. E ao contrario do que di a propaganda do Partido Popular e o conselleiro do Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, non se trata dun imposto progresivo que incentive o consumo responsable. Todos os usuarios domésticos con consumos dentro da media de Galiza van a estar dentro dos tramos máis altos dentro deste novo imposto. Concretamente no que sería o segundo tramo máis alto. Dos 4 que hai estaría a inmensa maioría da poboación no segundo tramo. Isto vai supor unha suba do canon para estes usos domésticos de até un 360%. E vai afectar especialmente a poboación do rural. Todos os usuarios da agua van a ter que pagar estes novos impostos, usen ou non a agua. Unha vivienda, por exemplo, que non teña consumo de agua, vai a ter que pagar un mínimo por este imposto. Consumo ou non agua, como xa digo. Xa que se suprimen as exencións que actualmente están vixentes, que benefician ao medio rural. No novo canon de agua non se exclui de pagar o imposto a ningún núcleo rural, nin os de menos de 2.000 habitantes, exentos do canon de saneamento na actualidade, nin tan sequera os de 500 habitantes que incluía a lei de 1993. Tampouco se exclui do pago de imposto os núcleos rurais que non teñan rede de saneamento, mentras que este non entre en funcionamento, que tamén se excluían no canon de saneamento. O canon de agua agravará por igual o consumo ou utilización de agua procedente da catacción propia, extraídas veciñais ou pozos, e a procedente de sistemas públicos de abastecemento. Por exemplo, aquí pagaría o mismo un veciño do rural que tuvo que facer o seu pozo, co seu esforzo, que un veciño da vila que ten un servicio público de traída da agua. Só no caso de que non dispoñan nin de abastecemento público, nin de rede de saneamento público, poderá se aplicar unha reducción da cota dun 80%. Pero na actualidade non tiña que pagar nada. Pero, repito, teñen que cumplirse estas dúas condicións. Non vale que teñamos unha condición e outra non. Teñen que estar as dúas a ver. Os titulares das captacións propias estarán obrigados a instalar contentores homologados. De non facelo, no prazo de 6 meses, o canon da agua liquidaríaselle polo método de estimación obxectiva en función da concesión da agua que teñan ou do consumo medio dunha vivenda. E poderán ser sancionados con multas de até 30.000 euros. Os titulares das concesións colectivas son responsables solidarios do pago do canon por parte dos usuarios. E sin máis, dolle paso a Raquel para que ela vos fale máis pelo minuto que é a moción. Bueno, como vos acaba de comentar Xosé Magariños, a presentación desta moción que vimos de realizar no día de onte, pois obedece a que no Concello da Estrada, evidentemente é unha lei de ámbito autonómico, unha vez que acabe o trámite parlamentar se publique no Diario Oficial de Galicia, vai a ter aplicación en todo o territorio, por tanto tamén no Concello da Estrada. Preocúpanos, por unha parte, e a parte fundamental, como comentaba Magariños, porque os veciños e veciñas da Estrada van a ver como, a través de... É dicir, nós entendemos que o obxecto de facer esta lei non é, como comentaba xa Maga, para mellorar o uso da auga, é dicir, facer un uso máis razonable
da auga, que, bueno, non podemos deixar de esquecer que en Galiza se algo non falta é a auga, non? É dicir, que é un elemento, é un recurso que temos en abundancia. Eso non implica que poidamos descoidalo nin gastalo de calquera maneira, non? Pero sí que nos dá unha ventaxa frente a outras comunidades pois que son deficitarias e que non o teñen, non? Entón, nós entendemos que o tratamento que hai que dar aquí é sensiblemente distinto. A parte do que comentaba el, é dicir, na maioría do noso rural, é dicir, o Concello da Estrada só ten traída municipal pública no casco urbano, núcleos rurais que están na periferia do propio casco, e na parroquia na Sagrada en Codeseda, non? Todos os demais son traídas veciñais, como comentaba el, feitas na súa grande maioría co esforzo económico dos veciños e veciñas que construíron as captacións, fixeron as naves cos depósitos, é dicir, son eles os que afrontan o gasto, e neste momento vaiselles a cobrar por utilizar esa auga. Tamén os que non a través de traídas colectivas, senón que se suministran de pozos propios, non? Nos entendemos que non pode cobrarse por un servizo que non se presta. Entendemos que eso non é viable, ainda que o Partido Popular o que fai é darlle o carácter de imposto. Entón, pois, é unha situación bastante grave, porque se cobra non só polo uso real, senón polo uso potencial, como comentaba Xosé, non? É dicir, cobra, ti tes un recurso a túa disposición, entón cobrámosche, úselo ou non o uses. Supón un novo imposto que vai a incrementar, é dicir, a Xunta de Galiza considera que vai a ingresar 35 millóns de euros por este novo imposto que no primeiro ano de funcionamento. Eses 35 millóns de euros evidentemente van a sair dos petos das familias, porque fundamentalmente afecta ao consumo doméstico galegas, nunha situación de crise económica na que nos entendemos que non hai que adoptar este tipo de medidas, senón subir os impostos directos, os que gravan a renda e os ingresos evidentemente, dos tramos máis altos de renda, que nos últimos 15 anos pois se foron reducindo paulatinamente, non? Entón, habería que volver a subir ese tipo de impostos e non inventarse impostos como este, como do canon da auga, que é tan irracional, non? Que incluso prevé que se pague este imposto polo uso da auga de choiva que os particulares recollan para uso doméstico. É dicir, búscase con isto un uso sustentable da auga? Non se busca un uso sustentable da auga, por canto, unha maneira de aproveitamento da auga, como é a recollida da auga de choiva para regar a horta ou o céspede que non teña, ou destinalo a ese tipo de usos, pois está gravado tamén, non? O único que se exceptúa é a auga reciclada, é dicir, a auga que sae dunha estación de tratamento de auga residual non paga outra vez o canon, non? É dicir, nos entendemos que é absolutamente injusta, non é racional, non procura a sustentabilidade do noso medio natural, nin o aproveitamento, un millor aproveitamento da auga, e con esta moción que agardamos se ditamine previamente en comisión, que vai ao próximo pleno ordinario do mes de outubro, o que solicitamos é a retirada deste texto legislativo. Non se lle consultou aos concellos, que é a outra cuestión, e os concellos imos a ter que realizar a función recadadora, é dicir, os concellos están tamén nunha situación de crise económica, con menos ingresos, e van a ter que afrontar un incremento de persoal para
facer os recibos e proceder a recadar o canon da auga, non?